Que día máis bo está! Xa, sabe o que che digo? Eu por min botaba o día aquí estomballado. Vou ter saudades destes momentos. Pero, Mumu, se non vas máis ca un día á casa do teu curmán. Xa, pero... Aínda así, quen me dera levar comigo a todas as partes este momento tan maravilloso e máxico. É unha maravilla. Que foi o que dixeches? Un cadro? E ti, desde cando sabes pintar? Vaia, hai que ver este talalo. Tiñamos un artista na familia e nós sen saber nada de nada. Entón queres nos pintar un retrato para que a Mumu o leve na viaxe? Aí estiveches, talalo. Que precisas? Ti pídeo que nós traémoscho de contado. Entendido. Eu vou polo Marco. Alfred, ti vaille buscar as pinturas. Vanme pintar nun cadro, sí! Vanme facer un retrato como se fose a Mona Lisa. Vou aparecer exposta nos mellores museos. Vou saír nun cadro. Vou ser a personaxe principal nun cadro. Ola, Mumu. Que dicías dun cadro? Pois nada, que talalo vai pintar un cadro e eu voulle facer de modelo. Vai modar de agasallo de despedida. Que riquiño! Vaiche pintar un retrato. Eu tamén quero un. Perdoa, Rita, pero talalo só nos vai pintar a Alfred e a min. Xa, pero poderei mirar polo menos, digo eu. Poder podes mirar. Mira o que queiras. Pero a súa musa non vai ser ninguén máis que a min. E que pasa se saes fea no cadro de talalo? Descúlpame, Rita, pero é absolutamente imposible que eu saia fea de maneira ningunha. Xa che estou aquí con Marco. Talalo. Como queres que pose? Alfred, este cadro vouno pendurar no meu cuarto para recordar sempre este día tan fermoso. Perdoa, talalo. Non sabía que os artistas como a ti non daban pintado habendo ruído. Calo a boca agora mesmo. Que envexa! Quen che me dera a min saír tamén retratada nun cadro? En fin, vai ser mellor que tome outro petisco. Volvo dentro de 5 minutos. Ata logo. Ola, Rita, viches por aí a Mumu? Vin, talalo estalle a facer un retrato con Alfred. Pero se talalo non ten nin idea de pintar. Ten idea, ten. Acabo de velo eu co pincel e poníalle moito xeito. Rita, talalo apuntouse aínda onte a clase de dibuixo e pintura. Non sabe nada. Ai, non me digas. Por que che fai graza? É que Mumu estaba tan convencida de que ia saír ben retratada no cadro que cando a pobre vexa que saíu que mete medo, vaille dar un mal. Que vos parece, rapaces?
Talalo estáme a pintar un retrato. Vou saír de medo. Claro, Mumu. De medo. Vas a ir de medo mesmo. Non sei, pero para min que che vexo un parecido. Xa acabaches? Oh! Talalo, es o mellor pintor que hai no mundo enteiro. Soubeches pintarme tal e como eu me vexo. Grazas, Talalo, grazas. Pero, Mumu, se só pintou uns borranchos. O que che pasa é que tes envexa. Pa, para, pa.